Un alumno do IES número 1 de Ribeira entre os mozos galardoados por educación co premio extraordinario de bacharelato do curso 2017-2018. A Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria publica o seno diario oficial de Galicia a resolución dos premios extraordinarios de bacharelato correspondentes ao pasado curso, cos que se recoñece a excelencia educativa de 20 alumnos e alunas. Cada galardón está dotado cunha contía de 1.000 euros e o alumnado que obtenha o premio poderá estar exento durante o primeiro ano e por unha soa vez do pagamento de prezos públicos por matrícula no primeiro curso de estudos superiores nun centro público. Ademais, supón a anotación da distinción no seu expediente académico, a concesión dun diploma acreditativo e a posibilidade de concorrer aos Premios Nacionais de Bacharelato. A concesión dos premios supón un recoñecemento ao esforzo e dedicación do alumnado que cursou cun excelente aproveitamento algunha das modalidades de bacharelato no sistema educativo galego. Non en balde, para concorrer a estes galardóns, era necesario ter unha cualificación final media nos dous cursos de bacharelato igual ou superior a 8,75 puntos. Entre os alumnos galardoados está Alejandro González Santos, do IES número 1 de Ribeira.